Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. A ver si nos organizamos un poco, que estamos todos en el mismo arroz. Los mejillones y las gambas hemos pedido Albariño Rías Baixas. Si alguien se opone, que lo diga ahora. Todos de acuerdo menos el bogavante, que no se ha presentado. El arroz pide Albariño Rías Baixas. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeo da vide. É de Singenta. A vendima encara a súa fase final na denominación de orixe Rías Baixas. Calcúlase que as adegas xa recolleron ao redor de 29,5 millóns de kilos de uva. Será inferior en cantidade o acadado nas dúas colleitas anteriores, pero agárdase que sexa dunha excelente calidade. No que é Rías Baixas estamos xa rematando a vendimia no conxunto das diferentes subzonas. Temos, pois, me decían agora os datos agora actualizados que estamos nos 29,5 millóns de kilos e a previsión é chegar ao redor dos 31. Que é certo que é menos que o ano pasado, pero bueno, os datos son dunha cosecha como non podía ser de outra forma, cos viticultores que temos aquí de excelente calidade, e polo tanto vaise facer un gran viño, aínda que algo menos de cantidad que o ano pasado. En o que se refire ao resto das denominacións de orixen, os traballos van máis retrasados por mor destas chuvias que houve, e ademais ali sempre se empeza máis tarde que nas Rías Baixas. Eu diría que estaremos máis ou menos a mitade de vendimia do conxunto do Ribeiro. Do conxunto, perdón, de Galicia, vamos, dos viños de Galicia. Estamos en 29,5 millones a día de hoy, esperamos llegar por los pelos a los 31 millones de kilos, que no es una cosecha mala si tenemos en cuenta que en los años anteriores venimos de 2 años de grandes cosechas, pero que viendo las estadísticas anteriores, pues el rendimiento aquí por hectárea nos ha dado sustos de 5.000 kilos por hectárea y nos ha dado alegrías de 11.000 kilos por hectárea. Estamos en una zona intermedia y la naturaleza al final tiende a equilibrarse, es decir, no hay que echar las campanas al vuelo en ningún año, pero tampoco hay que alarmarse en un año en que haya 7.500 kilos por hectárea, porque es una producción equilibrada, digamos. Dende o Consello Regulador cualifican a calidade da uva como excelente e cuns parámetros sobresaíntes. Non asustan as chuvias dos últimos días e a vendima continúa avanzando. Las variedades que son más delicadas tienden a sufrir más con las lluvias, pero los viticultores hoy día saben muy bien lo que hacer y saben muy bien cuándo tienen que vendimiar y por lo tanto esperemos que tanto los blancos como los tintos sean de calidad excelente. Unha das adegas que está a piques de pechar esta campaña de vendima é a vilanovesa Gran Bazán. Para eles, as condicións meteorolóxicas complicaron o ano, obrigándolles a axustar as datas previstas para a recollida. A vendimia este ano pois veo un pouco complicada, en que viña con 15 días de adianto, pois o mes de agosto foi bastante irregular no tempo atmosférico e fixo que se acoplara a novas fechas. E encima, cando empezamos a vendimiar, pois todas as bodegas démonos conta de que, bueno, que a uva viña un pouco desequilibrada na acidez e tuvemos que frenar un pouco o ritmo de vendimia. Entonces, nós ao final decidimos, en vez de facer eso, empezar un pouco máis tarde do habitual. Nos empezamos o 14 de septiembre e, bueno, tal é o caso que creo que das poucas bodegas que ainda están en vendimia, ainda non rematamos a vendimia, nos quedan polo menos 2 días máis de vendimia. Para eles, a merma foi moi importante respecto a anos anteriores, superior incluso á estimación feita polo Consello Regulador. Este ano foi unha cosecha bastante engañosa, aínda que o Consello Regulador estimara unha merma con respecto á boa cosecha do ano pasado, en torno a unha merma de entre un 5 e un 6%. Ao final, as cifras cambiaron notablemente
estimamos de media unha merma de un 40% con respecto á vendimia do ano pasado. Sí, foi tremendo. A uva pois pesaba moi pouco, estaba un pouco deshidratada, e as frutas non chegaron todas os racimos non están completos, notas como unha irregularidade nos tamaños das vallas. Sí. Foi unha cousa chamativa, decir, ninguén, o sea, había xente que o comentaba, nos contemplábamos incluso con o noso técnico un 20% de merma xa como dado, pero ao final a cousa foi pior aínda, é dicir, houve parcelas que chegaron ao 40, incluso ao 50% de merma. No que si coinciden é no sentir xeral respecto da calidade da uva. De feito, confían en que o excelente estado sanitario e a alta calidade do froito lles ofrece un abano máis amplo no referente á elaboración. De calidad, yo creo nosotros como empresa estamos muy contentos, yo como enólogo también. Es una vendimia pequeña, como ya hablamos, se estima alrededor de un 30% de merma. La fruta que estamos cosechando ahora, bueno, es resultado de, hubo lluvia en la época de floración, tuvimos lluvia en junio, lo que repercutió en una cuaja menor, en poca carga, y luego las últimas semanas antes de cosecha no tuvimos lluvia, por lo tanto tenemos pequeñas cantidades pero de uva muy concentrada. Se logró ganar grados, las bayas lograron producir azúcares, lograron acumular azúcares sin perder acidez, por lo tanto en términos de calidad lo que estamos esperando son vinos muy frescos, muy expresivos, con un potencial de envejecimiento bastante atractivo, diría en términos de vinos blancos a nivel internacional, yo creo que va a ser una añada destacada. En plena vendima de Adega recibiu a visita do conselleiro do Medio Rural. José González supervisou os cambios que experimentaron as instalacións nos últimos anos e sinalou o aproveitamento das sinerxias entre o turismo e o mundo do viño como unha das claves para favorecer o desenvolvemento das áreas rurais galegas. Os estamos, primeiro, nunha subzona de viñedo e de viños espectacular, que é a comarca, evidentemente, tamén do Salnés, e nunha bodega que é representativa de todo o que nós entendemos que debe ser o futuro do viño en Galicia, no que se ten que conxugar a viticultura e a enoloxía tamén co enoturismo e coa adecuación das instalacións a ese enoturismo. E como non pode ser de outra forma, cando ven xente de fora que ten esa visión de futuro, esa visión de aunar as diferentes actividades que se ligan ao redor do viño e ademais que o fan con calidade acreditada, pois nós evidentemente estamos moi satisfeitos. Nesta liña vai a estrategia de dinamización económica, territorial e turística das comarcas vitivinícolas de Galicia, un proxecto creado entre Xunta e a Fundación Juana de Vega, que busca aproveitar o éxito dun sector puxante. Eu teño que decir ademais tamén que a Xunta de Galicia está traballando xunto co sector, vaise comenzar agora o rematar a vendimia, coa estrategia de dinamización de todo o sector vitivinícola de Galicia que fai esa aposta porque o viño sea un elemento que integre diferentes actividades. O enoturismo xunto coa actividade das bodegas ten que ser unha ferramenta fundamental para a fixación de poboación no territorio e como un elemento dinamizador do territorio no seu conxunto. A aposta polo enoturismo fíxose máis forte en Gran Bazán dende a súa compra por bodegas Baigorri de Álava. De feito, están a facer importantes investimentos para adaptar as instalacións. Baigorri ten experiencia sobrada e probada en temas de enoturismo, aínda que esta bodega levaba xa, pois eso, sendo pioneira tamén en temas de enoturismo, o pulo veu da man de Pedro Martínez, o propietario. É dicir, dentro do que é a planificación das inversións para a millora da bodega, o primeiro golpe foi precisamente a nosa zona de eventos e de enoturismo, é dicir, arreglamos a plaza, modificamos completamente toda o que é a ala destinada a eventos e enoturismo, foi o primeiro impulso da inversión que levamos realizada desde aquela. É unha inversión prácticamente concluída en ese aspecto e estamos arrancando precisamente agora cada adega. Este proxecto no turístico irá paralelo a reformas e novidades na adega, cun proxecto claro para mellorar o conxunto de Gran Bazán. O esforzo financiero que se está facendo en esta bodega para adecuala pois ás necesidades que hai agora, é dicir, esta bodega pois estuvo moitos anos parada, bueno, circunstancias como pasa con todas as empresas. Penso que hai que darlle o valor que lle están dando, é dicir, que estáse gastando, pois invertindo moitos cartos en ela, queda todavía, aínda, queda bastante por invertir, bueno, pois esperemos que en un par de anos, 2 ou 3 anos, non solamente co volumen de inversión que se está facendo, sino ca voluntad que temos todos pois, de implementar os novos sistemas de calidad que hasta ahora non sabía,
penso que lle vai a dar unha nova dimensión á bodega, unha nova dimensión, penso que en calidad pois superior incluso a que temos ahora mismo. Hai moita demanda por parte das grandes adegas nacionales de ter pois eso, unha referencia aquí en Rías Baixas. Somos en viños blancos, eu entendo que, bueno, en competencia en cuanto a calidad penso que non temos. Hai outras denominacións que están pelexando para conseguilo dentro voy a quitar de Galicia, non? Pero bueno, entendo que se precisamente as bodegas pelean por estar aquí será por algo. No actual estado vexetativo da vide e dadas as condicións climatolóxicas, é recomendable tratar o mildeu cun fungicida penetrante e de contacto. Tamén protexer contra o idio cun fungicida sistémico e estar atentos a posibles ataques de mosquito verde e polilla do acio. Ademais, no momento do peche do acio, debemos protexelo contra a botrite cun fungicida específico. É un consello de Singenta. Máis información na nosa web. Novo éxito dunha actividade convocada pola Ruta do Viño Rías Baixas. 30 persoas participaron na cata de vendima que se celebrou a semana pasada no Pazo de Mugartegui. Se denomina una cata de vendimia, es una cata que organiza la Ruta del Vino Rías Baixas. Es una asociación sin ánimo de lucro que lo que intentamos es acercar el mundo de la enogastronomía al público y que Rías Baixas se convierta en un referente de enoturismo no solo a nivel nacional, sino a nivel internacional. Con esta cata lo que intentamos es trasladar esta época tan importante para las bodegas, la más importante que es la vendimia, y trasladárselo a este público, ¿no? Esas 30 personas que hoy van a poder catar uvas, catar mosto y también diferentes variedades de los vinos Rías Baixas, ¿no? Pasar una experiencia enoturística diferente en vendimia, pero sin estar dentro de una bodega. O sommelier Óscar Quintana foi o encargado de dirixir a sesión. Guiou os asistentes pola degustación de uvas, mostos e viños de diferentes variedades e elaboracións para ofrecer ao público unha panorámica do traballo que se está a realizar en Rías Baixas. Vamos a centrar máis no tema da vendimia, vai consistir, vamos a dividir en 3 partes, vale? Vamos a facer unha cata de uvas, despois un cata de mosto e terminaremos con 3 viños da Ruta do Viño das Rías Baixas, vale? Dentro das variedades de uvas, pois probaremos a boa albariña, temos unha treixadura, loureiro, un branco e despois 2 variedades tintas, vale? Unha sousón e unha pedral. O mosto sería de uva albariña, e despois terminamos con 3 viños, vale? 2 brancos e un tinto, un branco do Salnés, un branco do Rosal e un tinto da zona do Condado, vale? Un pouco para cerrar o percorrido da vendimia hasta que terminaría na parte final do viño. Os viños que probaron foron un monovarietal albariño, un plurivarietal da subzona do Rosal e un tinto monovarietal de Pedral. A cata estivo acompañada por explicación sobre o proceso de recollida da uva e detalles das principais variedades. O papel na miña cata vai ser un poquinho dirixir a cata, analizando, pois, bueno, a parte das uvas, un pouco como procedemos para saber o estado das uvas, da madurez, do grado, probalas. Despois faremos tamén a cata do mosto, un poquinho como se fai os procesos, e terminaremos catando os viños, vale? Un pouco as partes, desde a fase olfativa, gustativa, pasando primeiro pola fase visual. Para ofrecer unha experiencia completa, a cata rematouse cunha maridaxe dos 3 viños Rías Baixas con conservas de Anfaco Cecopesca. Unha representante da organización explicou as principais vantaxes do consumo de conservas de peixe e marisco galegas. Queremos facelo tamén dunha maneira así máis informal, pois aí deixarse levar, liberdade para ser flexibles e poder escoitar e ir probando o que vamos falando. Yo creo que lo que tiene que venir es con ganas de pasarlo bien, con ganas de aprender, con ganas de que le expliquen ese proceso maravilloso de la elaboración de nuestros vinos Rías Baixas, y ya que, bueno, pues con que se lleve esa idea de todo el proceso, de la gran calidad, del esfuerzo que hay detrás de esas bodegas, de esos vendimia, ¿no? Yo creo que se queden con esa calidad de nuestros vinos Rías Baixas y que se lo pasen bien, que disfruten y que se conviertan en prescriptores de Rías Baixas. Esta non será a última actividade da Ruta do Viño Rías
Rías Baixas no que queda de 2019. Por diante hai dúas datas importantes e das máis populares no calendario da asociación. La ruta, como sabéis, hace un montón de actividades enogastronómicas dedicadas al público en general. Rematamos esta época de vendimia con esta cata y luego tenemos en los próximos meses dos actividades muy potentes para la ruta, como puede ser la cuarta edición de una carrera de BTT, una marcha para corredores entre bodegas y viñedos. Este año será en el Salnés y luego tendremos como colofón final el Día Europeo del Enoturismo con ese concurso de cata amateur. Ya son 8 años, 8 ediciones en las que aglutinamos a 100 personas que catan a la vez y disfrutan de este concurso de cata. Es norma de cortesía que te concedan un último deseo antes de pasar a mejor vida. ¿Qué iba a pedir yo? Un pez que no quiere más que nadar. Pues pedí Albariño Rías Baixas. Hay que saber dar el salto con dignidad. El pescado pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia. A cuarta BTT Ruta do Viño Rías Baixas celebrarase o vindeiro domingo 20 de outubro na subzona do Val do Salnés. A cita co enoturismo e o deporte saerá ás 9:30 da mañá da Praza de España do municipio de Meis. As inscricións para participar neste percorrido xa se atopan abertas. Débense formalizar a través da web www.bttrutavinorriasbaixas.com. O prazo para inscribirse finaliza o 17 de outubro. O prezo é de 10 euros para as persoas federadas e de 20 euros para as que non o estean. O custo do dorsal inclúe todos os seguros, así como 2 obsequios pros participantes, unha camiseta técnica conmemorativa e unha botella de viño de adegas asociadas á Ruta do Viño Rías Baixas. O percorrido da cuarta BTT Ruta do Viño Rías Baixas estenderase un total de 40 kilómetros e a dificultade é media alta. O itinerario que percorrerán as persoas participantes comprenderá o paso por diversas adegas asociadas, localizadas tanto no municipio de Meis como no veciño de Cambados. Os ciclistas pedalearán por varias zonas de viñedo e pasarán por lugares de interese como o Mosteiro da Armenteira ou o Monte Castrobe. Este percorrido pola subzona con maior concentración de viñedos e adegas da Ruta do Viño Rías Baixas facilitará ás persoas participantes o goce dunhas espectaculares panorámicas das rías de Pontevedra e Arousa. A marcha cicloturista finalizará na Praza de España do municipio de Meis, onde se ofrecerá un pincho. Unha trintena de adegas da DO Rías Baixas participaron na misión comercial inversa organizada pola Cámara de Comercio de Pontevedra, Vigo e Vilagarcía en colaboración co Consello Regulador da DO Rías Baixas. Trátase da segunda edición desta actividade que se iniciou o pasado ano con compradores asiáticos. Nesta ocasión os importadores procedían de Centroamérica, os 10 proviñan de Costa Rica e maioritariamente de Guatemala, O Salvador e Panamá. Estes prescriptores puideron coñecer e degustar os viños de 30 adegas, 15 cada día, das cales 16 proceden da subzona do Val do Salnés, 9 de Condado do Tea, 4 do Rosal e unha de Soutomaior. En total celebraron case 300 encontros profesionais. Ademais, e como resultado dos membros, estes compradores dedicaron as tardes para visitar algunhas das empresas participantes, así como seus viñedos, para coñecer os procesos de produción in situ, precisamente en época de vendima. Trátase de mercados potenciais e con gran futuro, en opinión das adegas de Rías Baixas, que mostraron gran interese por eles durante unha reunión de traballo sobre exportacións. Grazas ao convenio de colaboración entre o Consello Regulador da DO Rías Baixas e a Cámara de Comercio, puidose organizar esta misión inversa. O obxectivo da mesma é incrementar a presenza dos viños de Rías Baixas nos devanditos países. Esta acción está incluída no programa Plan Internacional de Promoción no marco do Programa Operativo de Crecemento Intelixente para o período 2014-2020. Esta
están cofinanciadas polo Fondo Europeo de Desenvolvemento Regional e o Consello Regulador da DO Rías Baixas, cun orzamento total de 20.000 euros, 24.000 achegados pola Unión Europea dentro do programa FEDER e 6.000 que suma o Consello Regulador. O pasado ano exportáronse de bandito continente máis de 3,5 millóns de litros de viño por un valor de máis de 20.600.000 euros. O deseñador cambadés Roberto Núñez vende facerse co premio Platinum Pentawards polo deseño do packaging do viño perfeccionista da adega vilanovesa Bodega Davide. Trátase dun dos galardóns máis prestixiosos neste eido. O recoñecemento ven sumarse a outros que xa conseguira Núñez no último ano, o premio D&AD, o Communication Arts, un nos Graphics de Nova York e outro nos premios nacionais Laus. Ata a data ninguén conseguira tantos galardóns en tan pouco tempo. Perfeccionista é un viño da denominación de orixe Rías Baixas de edición moi limitada, xa que tan só se produciron 697 unidades. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. Un día fui toro y de pronto era buey, luego solomillo y ahora soy tartar de buey. Y aquí, a mi lado, una botella de Albariño Rías Baixas, que algún día fueron las mejores uvas. Ya veis, compañeras, hoy aquí, mañana allí. El tartar de buey pide Albariño Rías Baixas. Ferrari, tractores especiais para viñas emparradas, potentes e robustos. En Talleres Arturo dispoñemos de tractores máis baixos e cómodos, ideais para viñas emparradas, con 2 anos de garantía polo fabricante. Pídanos presupostos sen compromiso. E ademais, todos os repostos e accesorios para maquinaria agrícola. Visítenos en Ribadumia.